Ola, son Paula Carballeira Cabana, como vedes dous apelidos moi galegos. Nacín na bisbarra de Ferrolterra, nacín no Hospital de Ferrol, que daquela pois era onde estaba o hospital, e despois xa fun a Fene, que é onde vivín coa miña familia, na parroquia de Maniños, ata que fun a estudar a Santiago de Compostela filoloxía. Pero xa en Fene tive unha mestra moi especial, tive varias mestras moi especiais, pero unha delas pois nos animou a escribir en galego. Aí comecei a escribir, a presentar pois relatiños a concursos, entre eles o do Facho da Coruña, que daban lotes de libros. Grazas a ese concurso pois tive moitos libros en galego na miña casa, seguín lendo moitísimo, seguín escribindo, e despois de acabar filoloxía, de facer os cursos de doutoramento, pero non facer a tese, pois comecei a traballar no mundo artístico, na televisión, no teatro, narrando historias, porque iso é basicamente o que me dedico, vivo do conto, a contar historias por diferentes lugares do mundo. Agora mesmo, por exemplo, pois non estou en Galicia, estou na Mancha, na terra do Quijote, contando historias. No ano 2023 resultei gañadora do Premio Nacional que concede o Ministerio de Cultura de España de Literatura Dramática, cunha peza que se chama As Alumnas, e aí pois empecé xa a viaxar polo mundo de outra maneira, non? Con encontros, chamando a atención sobre a literatura dramática como parte da literatura, que o teatro, alén de verse nun escenario que é para o que se concibe, pois tamén se pode ler e imaginar ese escenario na cabeza. Aínda que eu escribo todos os xéneros, comecei con narrativa, fixe moi pouquiño de poesía, moi pouquiño de ensaio, e teatro nos últimos anos, desde que comecei, porque me daba moito respeto como persoa que se dedica ao teatro, pois desde que comecei seguín escribindo, porque me parece unha maneira moi divertida de achegarse á literatura, tanto na lectura e na imaginación como na escrita.